Quen anda aí? Ei ven o barco do mar, aí ven a sardiña toda. Aí ven o meu mariñeiro ben sentadiño na proa. Aí ven o meu mariñeiro ben sentadiño na proa. Aí ven o vento do mar, aí ven o vento mareiro. Aí ven o meu queridinho vestido de mariñeiro. Aí ven o meu queridinho vestido de mariñeiro. Veño de coser a rede, sentadiña na ribeira. Xa me agarda a miña nai co caldiño na lareira. Xa me agarda a miña nai co caldiño na lareira. Ei ven, ei ven, ei ven, ei ven, ei ven, o meu amor. Ei ven. Ei ven o vento do mar, aí ven o vento mareiro. Ei ven o meu queridinho vestido de mariñeiro. Ei ven o meu queridinho vestido de Bravo! ¡Qué bonito! ¡Ay, qué bonito, por favor! Carmen Penín. Que ben che quedou, Carmen. Ai, Carmen moitas Penín, moi grazas. boa tarde, gracias. Obrigada. Gracias, e Mauricio tamén, moitas gracias. Moitísimas gracias pola música. Hoxe é o Día dos Océanos. E isto eu creo que foi unha boa, ben bonita homenaxe aos nosos océanos, aos nosos mares, non? Un pouco un cantar mariñeiro. Pois nós estamos contentos precisamente tamén por vir nun día tan especial. Sí. Este traballo de cantos de terra e sal que nos emociona a todos, especialmente os mariñeiros. Víamos antes aí a Rogelio Santos, tamén a Mari León, falaremos agora con eles. Ti eres de interior, pero tamén estás moi ligada ao mar, non? Sí, porque dende o 96 que vivo no Morrazo. Primeiro en Moaña, agora en Cangas. E, bueno, quero creer que xa me consideran dali, eh? Bueno, non Para ser sei. morrasense, cuidado, para sacar o carné hai que piden moito, Sí, eh? é verdade, é verdade. Bueno, pero cheiraba a mar esta canción que é exactamente? Sí. Pois mira, é un canto popular, tradicional, que arranxamos, bueno, pois xunto cos outros cantos de terra e sal. É verdad que hai máis de terra que de sal, pero, bueno, como temos planeado seguir, compensaremos. Bueno, ahora xa empezaremos a poder ver artistas como a ti cantando fora, non? E poder asistir a música en directo, non? Dá sensación. Espero que Algo, polo menos. espero que sí. A ver, este é un chamamento oficial aos concellos, ás Que institucións. contraten, claro. Que contraten. Con seguridade, Sí, pero que sí. contraten, claro. Sí, seguridade hai, porque fano moi ben, a verdad. Non hai Sí, risco. aforos limitados, exterior, eu creo que... Todo moi desinfectado, a xente pode ir tranquila, sí. Jo, pues moitísimas grazas a Carmen e a Mauricio por esta canción, por o traballo, polos premios tamén, que foi moi premiado este disco Sí, é verdad. pola crítica. Verémonos seguramente no futuro aí polas festas a ver se nos Oga, deixan. ya. E agora de alguén que lle canta ao mar, imos ir a outra protagonista